Hola, escoitaseme. Hola, moi boa tarde a todos e a todas. Ao Teatro Principal de Santiago de Compostela teño que comezar, sendo sincera, estou nerviosísima, de verdade. Antes de nada, vou me presentar, eu son Sagrario Torrado. Son a... Entrou ao meu club de fans. Son a coordinadora do equipo de dinamización da lingua do ex arcebispo Xilmídez I. E por extensión son tamén coordinadora do grupo de teatro Vaino Dentista, o grupo que imos ver actuar de contado. Hoxe imos poñer en escena En pé de guerra, que está baseada na obra de Tomás Afán, Pim Pam Clau. O que pasa é que Vaino Dentista, esta obra en realidade é unha visión esperpéntica, surrealista dun conflito bélico, dunha guerra. O que pasa é que Vaino Dentista quitoulle espiuna do atavío clown e centrouse na visión distorsionada que dun conflito bélico teñen normalmente os nenos e nenas da nosa sociedade. Teño que decir tamén que Tomás Afán, co que nos puxemos en contacto para solicitar dele o visto e prace desta función, se puxo a súa vez en contacto con nós para nos desexar moita merda hoxe. E vexo que os seus desexos son ordes porque temos un poder de convocatoria realmente xeneroso. Ben, xa non sei o que iba a decir, mas... A chuleta, a chuleta! Xa está. Non, solamente comunicarvos unha pequena reserva que tiña. Hai 2 meses, cando Beatriz, que é a traballadora social desta asociación, a SANOG, de axuda a nenos oncolóxicos de Galicia, cando me comentou que podíamos facer unha función benéfica en beneficio da súa asociación, eu tiña certas dúbidas, porque nos ímos a poñer en escena unha obra bélica, e non sabía eu se era a caída para esta ocasión e para esta causa tan nobre, non? Sin embargo, despois pensei, bueno, a fin de contas isto é o froito de moitos meses de traballo dos alumnos do IES Xilmídez I, de 22 rapaces e rapazas, ni máis ni menos, de 2 adultos que estamos un pouco tolos, e en fin, e tamén pensei, porque me veo a cabeza unha cita do escritor canadiense Robertson Davies, que decía, a fin de contas, supoño que a vida na súa totalidade, exceptuando unha pequena parte, queda sempre fora das nosas mans. Pois esa pequena parte é a parte que nos trae hoxe aquí, o que podemos facer por eles. Así que, un aplauso agora a Verónica, que vos vai a dedicar unhas palabras. Hola, boas tardes a todos. Xa somos 2 en nervios, quero tamén trouxe unhas palabriñas preparadas porque sabía que os nervios non me iban a deixar. En nome de todos os integrantes da gran familia da SANOG, quero agradecer a vosa presencia. É para nós un placer estar aquí con todos vostedes. Moitas gracias a todos por compartir con nós esta representación tan magistralmente interpretada polo grupo de teatro Vaino Dentista do Instituto Arzobispo Xilmídez I, de aquí de Santiago, en apoio a SANOG, aos que agradecemos de todo corazón a súa solidariedade e a súa implicación. Para min é aínda máis emotivo xa que teño orgullo de ser unha antiga alumna deste instituto. E polo que me dixeron, o grupo teatral ten un gran talento, o sea que felicidades por todo o vosso traballo. Un beijo, emociono. Cada vez que un menor é diagnosticado dun cancro infantil, iníciase para ele a súa familia un largo e duro camiño. Sen dúbida, unha das maiores injusticias da vida é que un neno sofra. A nos tocounos vivir este sufrimento na pel dos nosos fillos. Pero podedes creerme se vos digo que se algo pode aliviar esta terrible situación é a comprensión e o apoio da xente. O vosso apoio é para nós unha verdadeira forza. E ela falaba de que a obra trata sobre a guerra e dun conflito bélico. Eu por poñerle unha similitude, nós estamos nunha batalla diaria, unha batalla contra o cancro e queremos que esa batalla sempre teña un final feliz. A SANOG é moito máis que unha asociación.
Acollemos a todo aquel que de forma altruista nos apoia. A importancia da vosa contribución permítenos dispor de fondos que nos permiten non só o sostemento dos proxectos da asociación que xa están en marcha e que axudan de forma directa aos nenos, senón que contribúen a afrontar novos retos asistenciais. Por todo iso, moitas gracias pola vosa solidariedade e gracias por apoiar a nosa causa. Gracias. Deixámosvos logo agora con Vaino Dentista en Pé de Guerra. En las batallas dos militares xa non hai balas nin bombas. No, só hai proxectís e misiles.
Entón os militares xa non mataron a ninguén. Pero vos que vos pasa co de matar? Son unha cousa fermosísima. É dicir que tamén se matan as batallas. Que teima con matar xente. Pero se é o máis bonito que hai. Pois a min teñe meito que é bastante feo. Quen? Ninguén, a tele. A ver se me... Que te maten, o millor remedio que hai. Así, Vanseche todas as enfermidades dunha vez por todas. de verdade. E todos os problemas. Pero xa eche sangue. A min non me gusta facerlle sangue a ninguén. Pois fai hemorraxias. É iso posible. Si o cos proxectis modernos que hai agora. E proxectis que non maten, que non manquen, nin fagan hemorraxias, nin sangue, nin... proxectis que non fagan nada. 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 Proxectis que non fagan nada. Nada. Nen coxen a sequera. Nada de nada. Ai, pero iso ten que ser dificilísimo de facer. E os inventores aínda non son tan listos. Pois a min non me parece tan difícil, nin a min. Veña, veña, que hora de marchar. Marchar? Aonde? Non será... A matar? A matar ou a morrer, que tamén é unha cousa moi divertida. Ah, que podemos escoller? Sí, oh, sí. E logo din que no exército non hai liberdades. Que? Ninguén, a tele, é máis este, non ti. Benvinguts, amics i amigues, a un món on la tolerància, el respecte i la llibertat no hi tenen lloc, on les armes guanyen la partida a la paraula, on la mort d'un ésser humà fa tan somriure als seus semblants. Iniciem el canvi, iniciem la revolució, cridem no al militarisme, no a la guerra! Sargento Cacheira, Sí, meu general Martelo. está listo para facer a prova de ascenso a tenente? O que sexa, meu general Martelo. Entón imos empezar. Imos aló. Dime, Cacheira, que serías capaz de facer pola túa bandeira? Pola miña. Sí, pola túa. Eu pola miña bandeira sería capaz de todo, general Martelo. Ficarías a túa bandeira? Pícale pouco, pero tanto que comería inteiriña, con pavo e todo. Tampouco é iso. É que para estas cousas non é así. E dime, quere lanzando como a conai? A que? A túa bandeira. Tanto como a miña nai general Martelo é dicir pouco. A miña bandeira é o que máis quero neste mundo. Quero máis que a vostede, con perdón, a general Martelo. É máis que a todos os soldados xuntos, é máis que o rei, é máis que a todo. Bueno, tampouco hai que pasarse unha bandeira, ao fin e ao cabo, soe un trapo. Iso tamén é verdade. Que me dis do teu himno nacional? Que sinto unha felicidade moi grande por ele. Como de grande? Tan grande que sería capaz de morrer por o meu himno nacional. Morrer por unha música. Que grande patriota és, Cacheira. Que fermoso exemplo nos estás a dar a todos. Claro, señor Martelo, eu morro pola música que a vostede lle gusta. Que lle gusta unha ranchera? Pois eu a morrer por ela. Que lle gusta un rock and roll? Pois a morrer por ele. Pola música do meu general. Non, non, tampouco é iso. Non hai que morrer por todas as músicas, só polas músicas patrióticas. É que eu para estas cousas soño moi así. Xa o sei. Que me dis do teu uniforme, Cacheira? Que me estreito, general Martelo. Pero que sintes polo teu uniforme? Unha cousa moi grande, general Martelo. Matarías polo teu uniforme? Matar é pouco. Eu sería capaz de enlazar a todo o que me tocase uniforme sen permiso. Eu lle rinco un botón, ou un enrugue. Eu esnafio. Tampouco é iso, Cacheira. Non se trata de morrer só polo teu uniforme, hai que morrer polo uniforme de todos os soldados. Ah, claro, hai que ser solidario. Sí. Que me dis do teu país, Cacheira? Iso sí que eu quero máis que nada no mundo. A mí o que máis me gusta da vida son iso, os países. Ata que punto o queres? Ata o punto de chegar a morrer polo meu país. Vaites, iso é pouco. Morrería non só polo meu país, tamén morrería polo país do lado e polo demais. Esta é unha cousa, gústame tantos países que morrería ata polo país dos enemigos. Pódese ter máis amor polos países que morrendo por todos os países que hai. Hai que ser solidarios, verdade, General Martelo? General Martelo, marchou. Impresioneino tanto que seguro que tivo que marchar emocionado. Pobre home, é que por estas cousas somos moi así, que lle imos facer?
batalla. Andando para casa inmediatamente. Que che ten dito a túa nai? De que? As batallas. Que non quere que me metan batallas? Iso mesmo, que logo chegas a casa feito un oso. Veña para casa, xa. Pero señor, non podía cargar un chesquiño. E de que vencías as patacas? Un pouquiño, só. Canto? Pois a ver, 3 minutiños, o que dura o cansillo de guerra, 5 minutiños, o que dura de fusilar, un cuarto de hora en total. Bueno, claro, pois o que tardaremos en traerte o cadáver. Diso nada, que as patacas frías non se comen. Pero papá, por favor, que estamos en guerra. Pois faced a pan, agora mesmo. Pero que agora non se pode, cabaleiro. Estamos nunha invasión. Unha invasión? Que che teño dito de invasións? Que non me metan invasión con desconhecido, xa o sei. Cando se entera a túa nai, xa sabes a teima que ten con as invasións. Que non deixa pasar unha... Pero papá, que foi unha orde. O que? O de invadir, De que? dos do exército. Xa me parecía a mí. As malas compañías. Mira que se insistían que te meteran toda muñeira, pero nada. Ahora que buscas o exército. Oh, pero papá, Home, o exército é tamén unha cousa moi vistosa, señor. É moi sucia. O sangue é moi difícil de lavar. Bueno, eu esa non me meto. Claro. Ella é moi bonita e por aí todo ia matando, sen se preocupar de nada. Como logo os que lavamos a roupa somos os pais. entón non me deixas. O que? O de meter o negro de bigote. Che boa. Anda, papá. Cabaleira, por favor. Quero. A semana pasada lle permiso para ir de masacre e chegoume. As tantas, feito un oso, e cun pedazo de bomba. Papá, esas cousas non se contan. Cunha bomba. Tivemos que estourarla no patio e rompeu 3 cacharros. A ver, e logo que facemos? Eu que sei. Pois deixado para outro día. O que? O de fusilar. Non se pode. Mañá domingo, a miña casa non me deixan facer fusilamentos el domingo. Mira, es un minuto para subir. Come las patacas e déixete de parvadas xa. E se non quero? Iso, que a Sofía é grande, vostede non a pode obrigar. Como? Nada, papá. Era broma. Pois a mí non me gustan esas bromas. Sí, má. Que susto. Cando se entera túa nai disto, van a acabar as batallas, as guerras, os bigotes, e todo inmediatamente. Non exagere. Non. Que non exagera nada. Non. É que ti non coñeces a miña nai. E acabouse tamén o de cavarme e tiricheira se me cae de calquera sitio. Pero papá, que teño que practicar. Mira, Paula, voulle contar todo a túa nai inmediatamente. Ai, Que pasa? que non conto a miña nai. Bom, e iso que? Que se acabaron as guerras. Veña, ó. Que sí, que a miña nai é moi cabezona e como se empeñe. Pero a ver, tú nai quen é? A presidenta, por qué? Ai, mi má, tú nai é a mismísima presidenta en persoa. Non lo sabías. Adeus, rendo, me sinto moitísimo, socorro. Hai que ver os raros cos nos inimigos. Ala, vai e réndese o fulano este. Pois tampouco era para tanto. Todo porque a miña nai é a presidenta da comunidade de vecinos. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera vida, lista primera línea de fuego. Tercera vida, lista primera línea de fuego. Aunque me tire el puente y también la pasarela. Aunque me tire el puente y también la pasarela, me verás pasar el negro en un mar de vela. Me verás pasar el negro en un barrio de vela. 10 veces que lo digan, 10 veces que lo haremos. 10 veces que lo digan, 10 veces que lo haremos. Tenemos cabeza dura, los del cuerpo de ingenieros. Tenemos cabeza dura, los del cuerpo de ingenieros. Solo capitán piloto, eu vou matar esta formiga inimiga. Eu son o sarxento 3 persoas. Eu vou matar esta... Papá, que vou matar? Cala, que estou a buscar. Esta formiga inimiga. Pero que digo eu de formiga inimiga? Despois desta masacre, terei que buscarme unha nova cabeza. Ei, ti, formiga inimiga, por que me miras mal, E ti, floriña machucada, por que? Pois mira, desafíote a unha lavazada coa miña luva, pero non che movas, papá, que así non hai maneira. Fillo, anda, sostén aí. Papá, digo, capitán, xa! Eu tamén te desafío, floriña machucada. Como? Fuxes, capitán. E ti reacciona, que te acabo de retar. Non tens que devolver a lavazada, pero mírame polo menos que me sinto ignorado. Pois, non vou deixar que fuxas. Vouche contra a tua retirada coa miña luva. Bumba!
Hostia, anima. A saber que matou agora. Como che dicindo, cortecha retirada. Esa non tes maneira de fuxir. Así que, desenvaíña. E ti, non fai falta que desenvaíñes. Mira, ben, eu non son tan exigente, pero reacciona que te acabo de retar. Rezo que saibas. Vouche atravesar de parte en parte coa miña estocada. Ai, papaíno. Hostia! Ademais o siciliana. Isto sí que non me guardaba él. Nin eu. Mellor, así é máis interesante. Claro, a papá vai e toca unha universitaria. Para min que non tes nin a eso. Ai, papaíno. Hostia! A estocada iconoclasta. Non me guardaba eu. Nin eu. Morro. Xa! Home, claro! E que vou facer aquí só, papá? E que queres que lle faga? Se atravesoume cunha espada? Morro! Por favor, pois matar a Flor. Ai, claro, vou. Hostia! A defensa siciliana tamén. Tampouco da roda, Está de moda, fillo. Pois hai, claro. Morro. Pois eu tamén. Adeus, non hai patio. Adeus, como a patio. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I won't be part of this number. Oh, when the saints go marching in. When the sun refuses to shine, when the sun refuses to shine, oh Lord, I won't be part of this number. Bueno, ¿qué? Ahora me como a mí. Pero, papaínos, ¿cómo vos atrevedes a vir aquí co perigoso que é? Marchad inmediatamente. Que llevas? Dar a túa nai unha lección de guerras e perigos? Isto, para min, é un pasatempo. Pensamos que ata aburrirías, por eso viñemos che ver. É que tanta carrera ten che cautir, non sei como non te aburres. Iso depende. Ben sei eu o que pasa. Ao principio, ca cousa da novidade, a guerra non está. Iso de tirar bombas e matar resulta agradable, pero acaba por anular. Nos vencemos. Era diferente. Un par de galopadas co espada na man e xa estábamos á altura dos inimigos que estaban á altura das circunstancias. Moitos cabalos, moi gordiños, cas súas botas de charón e os seus traxes verdes. Non eran verdes os traxes de inimigos. Eran azuis, recordo moi ben, eran azuis. Digo, eu que eran verdes. Que non eran azuis, mira, tantas veces. Eu de pequena estive vendo batallas dentro do balcón e dicía ao veciño: apostoche unha chocolatina a que gañen os azuis. Os azuis, naturalmente, éramos os inimigos. Bueno, veña, para ti o rollo. Hombre, eu sempre fui moi aficionada ás batallas, De pequeno quería ser coronel da caballería. Pero a miña nai, cosas ideas anticuadas, controlou. A túa nai sempre tan rica. Perdoade, pero debemos que marchar. Está prohibido ir a guerra sen noso soldado. A mí iso non se me importa nada. Eu non vim aquí a facer a guerra. Eu vim aquí a pasar un día de campo contigo, aproveitando que é sábado. De feito, preparei unha comida moi boa. A tortilla de patatas que tanto che gusta. Ensalada de polo, con salsa César, por certo. Quiñocito da bodega rural, sabes, do Eduardo, sí. Tamén trouxen uns bocadillos e pastéis de crema. Que gusto de quedamos. Capitán, vaise por contento, co que lle molesta é iso de que haxa visitas na guerra. Non te preocupes, xa lle levo un par de cousas a ese capitán. Bom, imos por. Sí, imos, que teño un apetito enorme. A min isto da guerra hace mal bonito. Pero como? Co fusil? Non. Nada de fuchis a hora de comer. E de mala educación de fuchis. Non te dixo eso tú. Pero que sucio te puxeches, meu fillo. A ver, vamos a máis manos. E que con iso das manos... Sí, vale, Leria, as orellas. Sabes, esta mañá... Moi ben. Os dentes? Moi ben. Que lle vai dar un bico a seu filliño por lavar os dentes? Sí, levántate ali con o fillo por lavar os dentes. Porque que non se pode consentir
cosas moi interesantes agora. Que, meu fillo, batedes moitos? Cambio. Pois, destes días. Onde? Pois mismo da guerra. Non moito. Medio ben pouco, case nada. Que matates máis? Soldados, inimigos ou soldados? Non. Soldados non. E cabalos? Cabalos tampouco. Tes que ter máis valor, como a tua nai. Es como a túa nai, presume un fusil moi grande e logo non hai que o levante. Agora mesmo encantaríame bailar. E que nos sabemos todos? Diches cortos felices. E a música? Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I won't be proud of this number. Oh, when the saints go marching in. Non, Seguro. ten de decir. Mira como o exército é moi grande. E o meu é moi forte. Pois como vayamos nos soldados a outro país, vas te enterar. Oi, que medo, que nos quis facer? Ídenos matar? Non, os meus soldados xa non se contentan con matar. Iso eres moi aburrido, non lles chista na liña. Así que despois de matarvos a vos, ímonos matar a nós mesmos. Para que cando vayades ao teo, os pillemos despistados e matarvos ali tamén. Hostia, que divertido. Vos veredes o que facedes. Mas os meus soldados son moito peores. Non se van matar os teus, senón que vas a matar a eles mesmos tamén para seguiros ata a morte. E cando algún dos teus vaya a reencarnarse noutra persoa, emboscada e matar outra vez. Así ata que acaben a reencarnación. Compra, vaya cabrón. Os meus soldados son seres. Pois os meus soldados teñen unha pistola a que dispara ela sola e vai casa por casa buscando a fulano e a bala volve ela sola a pistola. Vaya chulería. Xa ves. Pues nós temos unha bomba que cando estompa mata a todos os inimigos, pero respeta as persoas as cousas que non se meten en política. Agora logo poden utilizarlos na demostración. Vaya aproveitado. Que? Que che parece? Nós contratamos a Superman, Nós o Superman dou. pero nós tamén temos a masa. E vos a armadura. Pois nós imos contratar a cousa do pantano. E nós a oxeta de cortar. Ah, por certo, sabías que os meus soldados acaban de facer un cursiño de magia e teñen poderes? Xa. É certo, poden meter a un dos teus dentro dunha caixa e facelo desaparecer. Pois os meus soldados veñen equipados con un casete que contén en versión original e gran éxito da rana Ramina Pau. Eu non sei que despistar, pero se foran dos teus soldados tería moita conta. Home, iso é xogar sucio. Termino todo. Xa, pero onde quedou a ética e a moral castrense? Eu retiraríame xa. Se te rendes, ti primeiro. Diso nada. E se lo rendimos a ver? Vale, a de unha, a de dúas e a de tres. Iso non vale. Non dixeches nada. Porque sabía que ti tampouco e acertei, trampulleira. Xa, que non me fui un pelete. Veña, desta vai. A de unha, a de dúas, dúas e media.
Aquí quen manda? Vostede, mon sarxento. Entón, por que non me obedece? Porque iso que me pediu é moi difícil. Tirarte dun avión bobo pareceche difícil, pero ti non eras paracaidista. Sí. Entonces, Pero que non teño paracaídas. de que? É que así é bastante complicado. Que parvada, se sei que pegar un chimpo de nada xa está. Xa, pero malo é o de despois. Pois o de estar caendo polo aire. Diso, de estar no aire ainda non morreu ninguén. Non xa, xente morre cando chega o chan. Pero iso é porque non saben caer, que se deixan levar polo pánico. Xa, pero que cando un cae desde esa altura, como son algo? Ese é o resto da xente, tienes un profesional cualificado. Ademais, puche ver esta estampiña da Vise do Remedio. E se me mato? Pois entón saberemos que hai que aumentar o orzamento en paracaídas. Hacemos tornero ou algo así. Eso se ti queres. Se non che apetece, a mí non o mesmo. Porque con esa cara parece que non che fai moita gracia ni nada que carguemos a bandeira no cadaleito e que cantemos o himno. Non, se a mí esas cousas gustan, pero prefiro aceptando vivo. E se me nego? Pois nada, o de sempre. Consello de guerra e fusilamento. E claro, enterros en medallas, en bandeiras, en nada. Vaya situación. Ánimo. Pero se xa sei que me vai pasar, que cando un cae desde esa altura, es nafas. Pero, home, colle o casco e tírate xa. A ver, colle o casco. O casco. A seguridade ante todo. Xa sabes que tamén tivemos que reducir custes médicos e só nos quedas para Draco. Así que cuidadiño para levar un golpe grave. Xa sabes. Consello de guerra, non? Efectivamente. Ala, para fora. Vai, vai, mon sarxento. Ai, como me gusta a min isto da disciplina militar.